6:30 da tarde chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento, como cada tarde, do A Voltas co Prato. Encántanos cociñar con todos vostedes todas as tardes. Estamos encantadísimos e, ademais, encántanos que nos sigades nas nosas redes sociais. @avoltascoprato. Aí están penduradas todas as receitas, TikTok, Instagram, Facebook. Pero se as receitas é cousa vosa, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles. Terceiro día consecutivo trabándome na presentación. Terceira semana consecutiva. Terceira semana consecutiva. Bueno, hai que ir millorando, non? Sí, pouco a pouco. Pouco a pouco. Dimo a min. Dimo a min. Pero unha racha que... Estás mal, non, últimamente? No, estou perdendo un pouco, sí. Sí, xa. Hasta hoxe. Hasta hoxe. Por que, Merchi? Porque hoxe vou gañar. Hoxe ves deprimida ou algo? No. Non? Ou ves moi Eu viña contenta? contenta con, sabes, coa idea de ganar. Que pasou? Pois vai cambiando a idea. Vai cambiar. Non, fixádemos porque o di Merchi, porque Merchi xa lle veu dando á cabeza durante a viaxe. Porque a receita de hoxe é de Sergio de Cangas. Anda. Sergio, son do Ío, do municipio de Cangas do Morrazo. Aí vai como fago o xurelo forno. Primeiro corto as patatas en rodajas e máis un pouco de cebola. Botoas no forno media hora con aceite, un pouco de viño e unhas áreas de sal. Botoas no forno a 180 grados durante media hora. Despois botolle un peixe encima, o xurelo limpo, xa está. Media horita ou cuarto de hora e listo. Hai que ir mirando. A idea de Merche de que viñese alguén de Cangas estivo moi ben, sobre todo pensando en que estamos a finais de mes. E a finais de mes o do peixe... O do peixe, as peaxes e a gasolina é todo o mes igual, pero... Vale, da igual o día do mes no que estés, non? Hoxe imos cociñar peixe, pero diríamos peixe un pouco máis económico, non? Sí. O normal, porque ás veces vas ao mercado, a peixería, danche peixe e parece que che piden un fígado a cambio. Toma un fígado. Depende do Depende peixe. un pouco do Trae peixe. un montón de variedade máis, moito máis asequible, Vale. e non desmerece nada a outra. E que peixes temos hoxe aquí? Pois mira, temos lirios, Ajá, que estes hoxe estaban, pequenos. mira, hoxe, por exemplo, no mercado estaban os lirios a 3 euros e pico. Sí. Que é un prezo Asequible. razonable. Sí. A maragota, 5 e pico. As cabras, estas que son un poquinho máis pequenas, Ajá. en torno a 6 euros, estas un poquinho máis, sobre 10. E o xureliño, este que non é tan grande, pero bueno... Bueno, é un bo xurel. Pois ese andaría en torno a 6 euros, entón me refiero que Ajá. un poquinho menos incluso. Pero digo, bueno, que son peixes que poderos preparar dunha maneira ou doutra, incluso estiralos un pouquiño con guarnicións e con tal para que E cundan. que cundan están moi ricos Eso, tamén. Está moi bo. Gústame. Entón, que receitas ides facer? Porque el dicía xurelo, non? Que dicía? Sí, el xurelo. Xurelo. Xulio? É outra cousa. Eu vou usar as cabriñas esta noite. Mira, como a ti, con as cabras. Sí. As cabras, vale. Vas facer as cabras. Ti, Merchi? Eu vou usar rinchas. Rinchas. Tamén son económicas. Rinchas. Que son peixe azul moi rico. Rinchas. Nunca lle Rinchas, escoitara. xarda. Nunca lle escoitara. Cabala. Rinchas. De toda a vida, rinchas. Chamadres así, non as xardas. Vale, moi ben, pois imos Verdel. cociñar peixes. Hoxe, na Voltas co Prato, vamos con Xulio. Vou coller Colle. as cabras con cuidado, Mira, porque a cámara está marchando a cámara, Xulio. xa vamos, pero Xulio, non me quero pinchar. Xulio, que nos marcha a cámara, non me quero tira. pinchar, pero vamos. Tira, Xulio, por Pesado. favor. Ti non É que de bota verdad. a mao, No, eu vou axudarche nunca, No, non vas a ser. No, por favor. Entón, este peixe o que me pon un pouco nervioso é que ten así, parece moita espiña, non? Bueno, ten moito... Cantos aniños tes? Eu que sei. A min a espiña ponme nervioso. As espías, topas unha cúspela... Vale. Claro, no, mira, esta sí que ten espiña, máis espiña que outros peixes, pero, como suele decir, o ben que me pica, polo ben que me sabe. O mal que me pica, No, será. esta pica ben. Este pica moito. Vale. O ben que me pica, polo ben que me sabe. Mira, vou a facer uns corteciños, porque vou no fretir enteiro, Ajá. entón, pa que? Unha, pa que non me rompa tanto a piel, e outra, pa que axude a que se cociñe antes. Teño unha dúbida que non vos fixen antes e que me gustaría facervos, que é como podemos saber que un peixe é fresco? Por exemplo, eu, que son unha persoa de interior que non vexo moito peixe, pero sí que vou mercar, como podo saber que é fresco? Bueno, o primeiro tens que te fiar do peixeiro. Xa. Pero se o peixeiro é así un pouco mal encarado, así como Claro, a ti... se un pouco así como a min, pois ten que ter un ollo brillante e non fundido, Vale. que podes pedir que che enseñe a galla e que se vexa que está cun rojo vivo, ves esta Mira, como está... aquí, por exemplo, para ves? que o vexa a xente na casa. Aí está. Que non ten un tono granate nin apagado. Eso que hai aí dentro, que se vexa que Ves está como se ve vermello, que está non? vermelliño todo por aquí? Aí está.
Sí, sí. E despois, esta xa non, porque xa están escamadas e todo, xa estiveron sobadas, pero ten que estar tesiñas. Vale. Canto máis tesiñas, millor. Canto máis tesa, mellor. Eso é. Moi ben, pois a xente da casa, por favor. Que tiña vara o peixe. Que tiña vara. Sí. A xente da casa. Como a ti. Que tiña vara como a mí. A xente da casa chamada a voltas co prato 664-483-419. Comentádenos que receitas de peixe facedes, sobre todo aí cando ven o final de mes que o mellor non hai tanto carto no peto. Pois esas son as receitas que nos interesan hoxe no voltas co prato. E recordade que como cada tarde, 50 euros dunha vez e 50 doutra. Xulio Mato. Pois mira, vou botar un pouquiño de sal por os dous lados. E despois vou facer unha mestura de dúas fariñas diferentes. Unha de trigo normal e outra de garbanzo. E ti dirás, e por qué? Claro, por qué? Pois porque desa maneira a fariña de garbanzo vai nos axudar a que quede un poquinho máis crujiente aínda. Ajá, esa é a fariña normal. Esta é a fariña normal, vamos botar a mesma cantidad, pois por exemplo 4 culleradas de cada un. Vale. E agora vamos ca de garbanzo. Eso. Aí está. Que vemos que é un pouco máis amarelo, non? Un pouquiño máis Ten un amarela. tono así máis amarelado. Vamos a mesturar un pouquiño. Isto fritido queda super rico porque fai unha corteciña moi crujiente, entón co jugoso do peixe e o crujiente da codela que vai quedar. Que guai. Mola, mola. Queda moi rico. Mola, mola, mola. Entón, vou poñer aquí, pero vou no reservar hasta que este aceite quente para que non se me... Porque Xulio vai facer unha cousa que seguramente virades moitos e moitas na casa, que é fritilo completamente inteiro, non? Completamente enteiras as dúas. Valo rebozar e despois, pamba, a tixola xa así. Eso é. E queda teso, e vamos a intentar que lle queden as aletas abertas, queda moi para que quede bonito, vistoso, sí, queda cas moi aletas vistoso, abertas. e así tamén sabemos por onde van as espiñas. Tiras da aleta xa van as espiñas, tiras da arriba xa van as espiñas. Vale, tamén. vale, vale. Porque teño entendido que, non sei moito, pero teño entendido que é de carne moi rica, non? É Este super, peixe. super sabroso. Este, por exemplo, é de fango, que se chama, que é do fondo, pero o que é de roca ainda é máis saboroso. Ainda máis saboroso. Claro, eso todos os peixes. Vale, vale, vale. Pois vemos como Xulio vai comenzar a fritir o seu peixe e, mentras tanto, marchamos con Merche Rodal, de Cangas, como a Sergio. Sí, é amigo, seguro. É amigo. Coñecidos. Coñecidos. Sí. Ah, sí? Ah. Porque estabas nervioso de perder últimamente e dixaches, vou traer un coñecido. Sabes que pasa? El estudiou cociña e tiña gana, veo o programa e tiña ganas de vir. Ah. E que lle digo, non, como eres de Cangas, pois non podes vir. Sí. Porque os de Cangas, pois Xa. tratámolos así un pouco daquela maneira. Xa. Saltou a noticia. Merchi levaba varias derrotas e dixo, volvamos a traer un amigo a ver se me dá a vitoria no programa. gañei, non? E ademais un experto. Sí. É un experto, non? Sí, porque ademais tamén vai o mar, é mariñeiro. É mariñeiro tamén? Ah, que guai. Que guai, pois el ten Sabe que un montón de peixe. ten que controlar moitísimo de peixe, non? Sí. Repito, xente da casa, chamádenos, por favor, é 664-483-419, contádenos, receitas, queremos saber receitas dos peixes, de todos os tipos de peixe, non só dos que temos hoxe aquí, Podedes contar o que queirades, e atentos ás preguntas dos 50 euriños. Veña, Merchi, como vas ti? Mira, o verdel, a xarda, verdel, rincha, cabala. É que me gusta moito, rincha, Non é moi chulo. Sí, o nome Ten chulo, esta Sí, cor tan mola bonita moito. na pel. Quiteille a espiña central e quiteille tamén a parte de onde están as braquias. Entón, Sabes que me xa non ten parecen espiña. como lomiños todo, Claro, está perfecto. porque vou facer unhas torradiñas, unhas chalanas. Chalanas, como aos barquiños. Como un parquiño, sí, de pan de millo. Ah. Que estas tortiñas, unha especie de tortiñas, son as que facía miña abuela cando facíamos peixe fritido na casa. Ela sempre se dedicaba a facer estas tortiñas de millo. Ah, por eso tes fariña aquí na Sí, tixola, non? eu non lembro se ela torraba a fariña, pero Vale torrándoa, sí, vou non facer porque vai coller máis sabor a millo. Entón, Vale. gústame moito o sabor do millo e vou facelo así. Merchi vai facer barquiños de peixe, por dicirlo Sí, así. unhas chalanas. Unhas chalanas de peixe. Barquiños de peixe non, unhas chalanas sí, de pan de millo. E o peixe vai ir por riba. E o peixe vai ir por riba. Barquiños de peixe. Veña, Vai dar va, peixe. vale. Barquiños de peixe. Barquiño chalanas. Vainas facer Merchi, que por certo, Merchi, si ti non sabes limpar ou a xente non sabe limpar o peixe, o peixeiro ou a peixeira Sí. pode limparcho perfectamente. Claro, el fixo, mira, nestas rinchas o peixeiro fixo os lomos. Eu o que fixen foi quitarlle a espiña central. Vale, Pero xa vale. viñan así limpiños, Vale, o sea que foi E xa traballo de dous, poñerlle sal e un poquinho de pementa. E levan aí xa un ratiño. Nada máis. Pois creo que chegou o momento de chamar ao noso convidado e amigo de Merchi. Que pase, por favor, Sergio de Cangas. Un aplauso para él. Hola, Sergio, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Ben, encantado. Vente por aquí. Vamos ver o que está... Vente por aquí, o que está facendo Merchi, porque ela vai facer unha cousa... A tua amiga. Vai facer unha cousa así, un pouco especial, que son Xa chalanas de peixe. Que che parece? Chalanas de peixe, barcos. Chalana, sí. No, xa, pero quero dicir, pero barcos de peixe. Bueno,
Sí, claro, os barcos normalmente idea. como peixe. É unha idea. É unha idea. É unha idea. Porque ti de peixe e de mar controlas, non? Polo que me dixo Merche. Algo sí. Algo sí. Que faz que a cebola, Merche? Que me está chamando a atención porque non me explicaches antes. Estou dourando un poquinho a cebola porque con ese tomate triturado vou facer unha salsiña de tomate. E despois os lombos vanse facer aí dentro. Ah, vale. E o que son as chalanas que dicías que se ibas facer ca fariña... A fariña, estou Claro. torrando a fariña para despois escaldala con esa auga fervendo e facer unhas boliñas. Compactala, non? Compactala, Vale. despois fritilas. Simplemente. Sí. De verdad, o sea, quero dicir, de verdad vai ter forma de chalana? Vamos a intentalo. Sí? Ti crees? Que idea che parece? Bueno, atrevido. Atrevida. Porque además controlas tamén de cociña, non? Ti. Algo. Eu estudiei hostelería, pero servicios, non cociña. Bueno, pero tens que controlar. Algo sí. Igualmente, claro. Algo seguro que sí. E a idea, entón, pareceche boa. Entón, tomate agora, cebola... E merche, viño, e viño. E un pouco de viño. Aí nesa tisolina. Viño bo. Viño bo. Vale. No transcurso do viaxe de Cangas aquí pola AP9, cando ibades os dous así tranquilamente no coche, escoitando a Radio Galego ou a Radio Galega Música, nalgún momento ela dixo: "Tesme que dar o voto, Sergio." No, para nada. No, seguro. Segurísimo. Segurísimo. Xa me deu o billete de tren para volver. Vale. Vamos ver de Xulio, veña, pégate aí a él, arrímate aí a él, vamos, que nos comente un Hola, pouco. Sergio. Hola, que tal? Como vai facer el cascarras. Veña. Bueno, pois eu non nos conocemos, pero penso que che vou conquistar, Xa verás, mira, vou facer estas Primeiro dúas punto cabras. negativo é que non és do Morrazo. Eso pa empezar. Entón, eso xa é complicado. Coñécense. Pero bueno, hai moita xente que non é do Morrazo. Coñécense. Que dis? Que sí, que Sí. se coñecen. Espera. Vímonos unha vez 5 minutos Bueno, eso xa é coñecerse. na casa de Merche, ademais. Eso xa é coñecerse. Mira. Eu vou o vou meu, fritir. vou fritir o peixe enteiro e xa verás que rico queda. E Aí está. a min cada vez que o vexo meter os dedos así no aceite, No, pero non dame no algo. aceite. Porque o vexo... Probacho algunha vez Xa así. ten callo. Ten Probacho callo, algunha vez así, así, no, Sergio. Pois xa verás como che vai gustar, porque vai quedar crujentinho por fora, Sí, moi ben. jugosiño por dentro. A idea dela é que as cabras boten as aletas e as espiñas para os lados e cara arriba. Eso é. Para que quede así tamén un pouco bonito a hora Eso é, de claro. Que é presentar. artístico. Un toque artístico. Que che Vale, parece? sobre todo de presentación que quede, bueno, que se vexa, porque isto bonito que teñen estes peixes e cando nadan que teñen todo desplegado. Claro. Entón, pues, recordad Para que se vexa un poquinho pouco no seu esplendor, aínda que frito. eso. Aquí faise, aquí quitando xouvas e chinchos, pouco máis se fríe. Sí, é Pero outras certo, é zonas certo. son expertos en frituras, entonces nos Xulio, hacemos o material. Xulio, con que os vas a acompañar? Pois mira, estou facendo aquí unha ceboliña que vou pochar así con calma durante todo o programa e vou facer unha salsiña de ketchup De ketchup? Sí. Para o peixe? para o peixe. Opcional, poñendo ao lado. Xa. Se queres facer como un fish and chips, comendo carmaos e mollando na salsa. E aparte, vou facer unha especie de palomitas de pataca. Pero Como as palomitas de... como os flocos de... flocos de millo de pero con pataca. Pero Pero eso non é tan complicado, unhas palomitas de pataca, cañotas. o sea, os flocos cando vas ao cine, non? Eso é. Pero Valos facer pa peixe. para acompañar o peixe, pero con pataca, con pureño de pataca así preparado e frito para que quede tamén o mismo crujiente por fora. E cebola con ketchup. E cebola con ketchup. Bueno, aquí xa neste programa xa hai moito que se nos foi a pinza, que se nos foi a cabeza, evidentemente é así. Unha fai chalanas, Non. outro fai flocos de millo, bueno, de pataca, non sei. Sergio, tesme que dicir cal dos dous crees que pode ser máis asequible para o teu paladar? E a min tirame máis a fritura. Ui, Sí, Ui. caramba. ui, Sergio vai canxeando ese billete da Renfe porque vas ter que volver no tren. De feito, aquí en Ordes hai estación de tren, eu lévote á estación, se queres, non hai problema ningún. Agradecido. Eu lévate para casa no coche. Ti lévalo? Sí, sí. Bueno, que maja eres, a pesar de que vas perder, que maja eres. Vamos a pedir a Sergio que se sente na zona de sufridores ali, dámosle un aplauso. Gracias, Sergio, por estar Gracias, connosco. Sergio. No voltas co prato da Televisión de Galicia. Ai, Dios mío, Vamos falar con alguén de Miño. Chus, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que contenta estás, Chus, así dá gusto. Eu penso que Xulio disfraza moito comida, Que vai estar bo, de Xulio? Ou que a disfraza?
A disfraza. Oi, que disfraza. Pensa que somos rapaciños pequenos. Pero, que me dis, Xulio? O sea, Xulio... Palomitas de pataca. Digo, Eso nunca lo oí. Bueno, pero por é eso estamos unha aquí. vida... Chus, eu creo que a Xulio falle falta alguén como a ti no programa que lle veña a dar caña. Creo... Cando queira. Pois tens que vir, Chus. Porque alguén lle ten que parar os pés a este home. Home, por favor. Claro, Mira que poner palomitas de pataca. E ketchup no peixe. É que... Hola. Digo eu. Oye, Chus, é o peixe que che parece que está fritindo aquí Xulio. Eu tamén lo fago. Tamén o faz? Vale. Esto sí, ¿no? ¿no? No patacas en palomitas ni ketchup. Pero que eres máis de cabras ou de rinches, que é o que está facendo Merchi? Das dúas cousas. Bueno, As bueno. cabras son blancas e as xabas son azules. Pois temos un problema, Chus, terme que dicir cal che gusta máis dos dous. Ai, madre, os dous, ya sabes, teño que probar. O meu é probar. Pois vente un día a probar e xa está. Vale? Cando queiras. Veña, un bico enorme, gracias por chamar. Un biquiño, abur. Chao, chao. Chao, chao. Chao. Xulio fritindo, vamos ver que é o que ten Merchi. Merchi, como vas, ca túa fariña, co teu sofrito? Torrei un pouquiño a fariña. E Como? agora Perdón, co? torrei un pouquiño Torraches a a fariña. fariña, que é fariña de millo. Vale. E agora estou poñéndolle a auga que xa ferveu e que ten un pouquiño de sal Sí. para escaldar a fariña. Isto vai ser a chalana. Isto vai ser a Van chalana. ser as chalanas, vale. Onde vai ir Fariña. por riba o teu peixe. Creo que necesitas maxia televisiva. Non? Para o sofrito. Sí. Para a chalana, non. Necesitas maxia? Un pouco. Ti queres maxia? Sí. Toma maxia, vamos contar a Galicia 4 cousiñas, porque hoxe cociñamos cun ollo posto no prezo e outro no sabor, iso sempre, porque sí, podemos comer peixe a prezos razoables. E cal é o truco? Pois unha cousa ben sinxela, achegarnos á praza e deixarnos sorprender. O primeiro é escapar dos peixes con nome rimbombante. Robalizas, meros ou sapos xa quedan para outro día. Toca prestarlles atención aos case esquecidos aos actores secundarios. As fanecas, por exemplo, que están boísimas fritidas, se as hai, aproveitade para levar unhas poucas. É o mesmo cuns lirios ou unhas cabras. Unha boa fritada de peixe é para morrer de prazer. Seguido o meu consello, facedeme caso, porque nun vira vida poden cambiar as tornas. As xardas, por exemplo, antes eran un peixe case de descarte e agora foron subindo o prezo porque, polo visto, están de moda. En Galicia, ademais, non temos excusa. Achegádevos ás vosas peixerías da vosa zona e deixádevos namorar, aínda que sexa fin de mes. É o que hai, peixe hai que comer sempre, así que podedes invertir un pouquiño en peixe que está moi rico. Xulio, Hola. como estás? Mira os Moi teus ben, peixes mira como que pintaza, Teñen pinta, sí, mira, ves como Pero van. tardan bastante en fritir, Home, non? porque é unha peza grande, hombre. Entón vamos a dar o seu tempo. Claro. E mentres vou poñer co que che falei. Fixádevos como están fritíndose e aínda tardan, pero teñen un color e un aspecto maravilloso. Ahora en 2 ou 3 minutos xa vamos a Buah, sacar. que pasada. Eu creo que lle van gustar a Sergio, Hombre, pues, espero que Sí. tamén. Eu creo que lle van gustar a Sergio espero que tamén. e a Chus, que Chus de Miño tamén era moito do teu peixe. Sí, bueno, pero non do quechu nin da... No, nin dos teus flocos nin de nada pataca. máis. Nin de nada máis. Bueno, Pues vexo que estás quitando ya pela a pataca. Mira, esta... Esa pataca saíuche non maravillosa. Vale. Esa non vale. Pataca pa Cañota. o lixo. Mira, vou pelar estas patacas. Ajá. Que están xa cocidas. Sí. Voulle botar un poquinho de manteiga, un poquinho de allo en polvo, un poquinho de sal. Vale. E vou facer unha especie de pasta. Ese voulle dar forma, Sí. o máis parecido posible a unha palomita, o que eu considero que é unha palomita. Como lle faz Unha forma? palomita. Como lle das forma a unha palomita, Xulio? Hombre, todos sabemos como son as palomitas de millo, Sí. non? Bueno, pues vamos a intentar Os flocos, pero, os flocos que se parezca o máis posible. Pero cando estalan, teñen así unha forma un pouco Claro, unha particular. forma particular. Entón, como son irregulares e la que non me salga moi ben, vai quedar ben. Xa. El vai facer flocos de millo ou de pataca porque son moi irregulares. No, é porque Entón, se che salen mal, No, é porque me parece unha Parece que salen ben. unha guarnición diferente e original para utilizar a pataca non como no, sempre. se original é. Xa ten aquí a pataca, el Mira, xa xa está a estivo pataca. cocendo, xa pelou, ahora está machucando, pero que lle vas facer? Mira, vou a esmagar, Ajá, así, brutamente, brutamente, Non fai sí. falta que quede moi fino. Así como é el, como é No, el. eu non son bruto. Sí. No, mira, Sí. e agora vamos a botar un pouquiño de allo en polvo, Encanta mollo en polvo, ves? un pouquiño de pimentón picante para darlle unha alegría, Pues ben. vale? Un pouquiño de pimenta, Ajá. manteiga, Manteiga que lle vas botar así. nada, no, un pouquiño. No,
Bueno, un pouquiño. pouquiño. Sí. Vale, Sí, perfecto. E 5 cachos de manteiga. e sal. E sal. E agora que faz, mesturalo todo? E agora mesturo todo e fago unha pasta. Isto é o que vou traballar agora para conseguir a ver se me salen as palomitas. Mola porque Xulio ven ao programa, normalmente isto é unha confesión do a voltas co prato que lle vou facer á xente que está do outro lado da pantalla. Xulio ven ao programa a probar cousas. El na casa non as probou. Di, Bueno. eu vou ali. Si me sale ben e si non tamén. A maioría das cousas teño ben probadas. Bueno, a ver, esta semana había varias cousas que non probaches. Nunca as fixen porque eu escoito moitas ideas, a xente dame moitas ideas, entón digo, bueno, pois por que non vou intentar? No, que sí, que a mí pareceme ben. Non teño medo, Porque eres o noso coello de probas, entendes? Claro. Ti chegas aquí, se sale mal, perdeu Xulio, xa está. Bueno, o coello es ti que é o que proba. Vale, tes razón. Non te equivoques. Bueno, pues mira, ahora o que sí, vou ir sacando esto. Vale, espera, quero ver o peixe. Vou ir sacando para que non se nos pase. Está ¡Hala! perfecto. Fixadevos esa cabra fritida increíble, espectacular. Claro, o bo que ten isto é que xa o poderías comer así. Claro. Xa o poderías comer. Aí xa Segundo se pode fritiu, comer. sacouno xa se pode comer. Eso xa se pode comer. Agora hai que veñen, esperar un poquinho ten para que non... acompañamento. Hai que esperar un poquinho para que non queime, Que pinta, pero ten moi boa pinta. E agora en quente vamos a botar un poquinho de sal porque axúdanos así en quente collo de mellor maneira. Tesas quedaron, Quedaron tesas, claro, esa é a idea, que quedaran tesas. E agora vamos facer con todo Mover non se van un... mover. Vamos ver as chalanas de Merchi. Veña. Ai, tuve Como un pequeno vas? problema, Vaya, non poideches facer as chalanas. Pois puden facer solo 2 e tiven que a tixola pequena esta non a recoñece. Mira, Entonces a ver. tuve que cambiar un pouco Estos son todo. as chalanas Esta de é a Merchi. chalana. Vale? Vale. E o pan de millo escaldado, diñe forma así máis de un barquiño, un Isto pouco está lle dando caña, así? Sí. Está ben, vale. Esas E son as quente, chalanas, o que estades vendo. É o que facía a súa boa, e por riba é por onde lle pon o peixe. Sí. Non? Vou a facer como unhas torradiñas de peixe. Vale. Que ese guisiño así para cear estaría perfecto. Porque como estamos a media tarde, en lugar dun guiso, vamos a comer unha torradiña. Moi ben, moi ben. Pois mira, é o momento perfecto para darlle 50 euros ou regalarlle 50 euros á xente da casa. Como se chama o pan que fai hoxe Merchi? Chalanas. Como? Chalanas. Son Dalí, na súa terra, como se chama o pan que fai hoxe Merchi? Chalanas. 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato. Chamen, por favor, que hai 50 euriños en xogo e estamos a venres, Veñen moi ben. Moi doadas de E a facer. final de mes. Xa mirache que solo é fariña, un poquinho vin. torrada, a auga escaldada e un pouco sal. Xa vin, mirei tamén. Bueno. Mirei e vin. É que me fai gracia cando decides. É que me fai moitísima gracia cando decides mirar. Encántame, de feito. Claro, é algo que non... en plan- Gústame moito. Gústame porque non nos coitas se non é na túa zona. É moi bonito. A verdade é que é moi bonito. Vamos alá porque creo que nos chama alguén da túa zona, Merchi. Alguén de Bueu. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Que tal? Como estás? Pois estou moi ben. Ti eres de mirar ou ver as cousas? Eu son de mirar e de comer. Vale, moi ben, Carmen. E supoño que tamén eres de levar 50 euros. Hombre, claro. Claro, pois vamos alá. Como se chama o pan que fai hoxe Merchi? Chalanas. 50 euros que marchan pa Bueu. Como facamos? 50 euros que van para o Morrazo. E unha pregunta, Carmen. Ti quen crees Dime. que gaña hoxe? Uf, está un pouco complicadillo. Está duro, Pero está. Vou tirar pola terra. Vas tirar pola pola terra? Por Merchi. Sí. Bueno, pois mira, Merchi. Mira. Van por ti, Conozo, ela a mí non, pero ela sí. Claro, é que ela no Morrazo ten que ser famosísima. É popular. É popular, é a famosa Merchi do Morrazo. Que saúdame cando me vexas pola calle. Carmen, cando vexes pola Vale. rúa, saúda. Moi ben. Veña, un bico grande, gracias por chamar, Vente cando Ala, queiras. a vos. Veña. Ala, boa Chao. Chao. Merchi, vas Mira ben? que bonito está. Hola, que Ves? chulo. Claro, é que Aí. se cociñan aí, fixádevos. Mira. O tomatiño, o viño, a cebola... Fixéchelo un pouco a traición, porque neste programa hai que enseñar as cousas e ti botache o peixe. Sin enseñalo. No, a túa cara e o teu silencio... A túa cara e o teu silencio... Bueno, vou facer, a ver se se me Bueno, van a pasou de torrar. min. Pasou de min, totalmente. Ui, Eh, non me poñas nerviosa, despois sáleme malas cousas. Pero se non fai falta que che diga nada, que te pos nerviosa Eso ti tamén é sola. verdad, eso tamén é verdad. Verdad? Oiches, ten moi boa pinta, Non te Gracias, poñes nerviosa. gracias. Porque ten moi boa pinta. Ou sí, ponte nerviosa. Ponte nerviosa. Todavía vamos a darlle un pouquiño máis de cor, vale? Vale. Por marcho con Xulio, deixote aquí, vale? Moi ben. Vamos a deixar tranquila, se pon nerviosa. Vamos ver os flocos de Xulio. Estou facendo o meu proxecto de floquiños. Nos bicha acabaos. Non te
De que te ris? No, esos son os flocos. Os claro. flocos de millo, eu cando vou ao cine... Mira. Cando vou ao cine, iso é o que me dá. Sí, sí. Ti cando vas ao cine, pagar moito máis por algo bastante peor. Eso é verdade, pero son máis bonitos tamén. No, pero xa os verás cando estén doraditos. A ver se parecen flocos. Tes máis pouca fe tes en mí. Moi pouca. Sí. Moi pouca. Cada día menos. E mira que levar nos fuciños, pero non hai maneira. Entón, o asunto é removermos a masa ben e agora hai que fritilos, E agora hai que fritilos. Para que vamos a mirar a ver como vai. Vale. Igual xa está, non? Mira. En aceite. Bueno, pois vai chegar o momento de fritir os flocos de pataca de Xulio, a ver se non saltan como o millo. Home, esperemos que non. Sí, esperemos. Isto fais enseguida, tan pronto doren xa os podemos sacar. Mima, é que se Xulio fai así, que non ten dedos, non ten huellas dactilares, como tenemos que facer o resto, No, foi porque metín o... Xa. Bueno, pinta ben, Pinta ben. Home, claro que pinta ben, pero ti, con tal de meterte conmigo, correrme frito, que semana, Vamos co público a ver que nos conta Sergio, o noso convidado de hoxe. Veña, imos aló. Hola, que tal? Podedes darvos un aplauso se queredes, que o merecedes. Un aplauso para vos. Gracias por estar aquí a golpe de venres, A golpe de venres. Sergio, ai. Contanos, a ver. Contanos, Sergio, como ves as receitas. Bueno, quédome coa... Como? Espera, xa vai dicir. Que me quedo máis ben co estas innovacións que... Patacaflexia é máis... Patacaflexia! Moi bo, patacaflexia. É máis a carpinteira de fariña. Sí, a carpinteira da fariña. Bueno, é o que así máis me chama a atención. Que bo, A carpinteira da fariña. Merche Rodal, hoxe, na Televisión de Galicia. Moi ben, Mola. A ver que opina aquí a veciña. Hola. Hola, que hai? Vostede con que queda? A min gústame... Que lle gusta? Bueno, non digo nada. No, non que decir, non me diga eso. Non digo. Como que non? No, despois, digo despois. Non que decir agora. É que o olor que ten aí Xulio é Pero Xulio ou os peixes? No, peixe, a comida de Xulio non, hombre. Asustei-me un pouco, No, por favor. Moitas gracias por opinar, gracias a ti tamén, Sergio. Vémonos agora. Un aplauso, por favor, para o público da Voltas co Prato. Ápala. Ai. Vamos con Xulio, que vamos... Creo que vamos a empratar, non, Xulio? Sí. Mira, eu teño aquí xa... A ver, esa é a mestura do ketchup. Esta é a mestura da ceboliña. Cebola, ketchup, que máis? Cebola, ketchup e agora un poquinho de lima. Isto é opcional, repito. Vale. Isto é opcional. O ketchup, por exemplo, non son de ketchup, pero miñas fillas, a pequena tolea por el. Pode botar un poquinho de lima, unha argotiña, solo. Ten cuidado que despois chama a xente afectada porque lle metes ketchup ao peixe, Non vou meter no peixe, de feito vou deixar ao lado para que, por se o convidado quere probar. Vale. Entón, temos aí as cabras fritidas. ¡Hala! Sí que parecen flocos de millo. Caramba. Sí que parecen flocos de millo. É verdad. Moi ben. Pois mira, mereces unha pregunta de concurso por facelos tan bonitos. De que son os flocos que fai hoxe Xulio? De pataca. De que son? De pataca. De que son os flocos que fai hoxe Xulio? 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato porque hai 50 euriños en xogo. Sí que parecen flocos, Claro, que son de pataca. Sí. E agora vamos a botar un poquinho de sal aí. Mima, alucino. O sea, acábame de deixar tolísimo. Pero xa estou cheo de deixarte tolísimo e ti non... Non agradeces nada. Flocos, peixe e a salsiña, que leva cebola, leva lima tamén, botaches e agora leva o ketchup. E leva o ketchup. Vamos a ver como queda isto. Vamos con Merche Rodal. Veña. Estou poñendo, xa teño as chalanas, xa lle botei un... Mira que bonitas chalanas, teñen unha cor, verdad? Un Receita picadiño. da avó de Merchi, Sí. Un picadiño. Non é calquera cousa. Picadiño de cebola Sí. e pemento. Ajá, e tomatiños. E agora uns tomatiños cherries. E por riba temos que poñerlle o peixe. Vale. E digo eu, todo isto que che sobra... Isto é Aquí para da cear, claro. unhas pataquiñas cocidas para cear. Todo isto pódelo aproveitar, non? Claro, isto, Vale. xa te digo, para cear cunhas pataquiñas cocidas estaría riquísimo. Vamos levantar O meu a xa ten Sergio mientras pataquiñas. tanto. Sergio, por favor, O meu xa ten levántate a pataquiñas. camiña cara a nós que tens que probar no Voltas co Prato. Dámoslle un aplauso a Sergio. Vente por aquí. Vente por aquí, colócate aí, nese ladiño. E aí está Sergio de Cangas do Morrazo, como a Merchi, que hoxe ven probar no Voltas co Prato, trouxo receita de peixe, e por un lado ten esa cabra que fixo Xulio fritida, con esa salsiña de ketchup, e con eses flocos de pataca. Cando queiras, queridísimo Sergio, podes comezar a probar. Xa lle vai meter o ketchup xa primeiro. Non, ser aquí para probar. Vale. Pois ti vai probando. E mentras Sergio proba, vamos repartir cartiños. Vamos alá.
Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Hola, con quen falamos? con Ana, Ana de onde? de Ourense. Ai, a cidade das Burgas, que bonita. Ana de Ourense, ti eres de comer peixe ou non? Pois non. Non! Non. Que me Porque dis? Non me gusta. Que me dis? Pero de Que puntería De tes. carto seguro que és. Sí. Ves? De carto sí. Pois vamos alá. De que son os flocos que fai hoxe Xulio? De pataca. 50 euros que marchan para Ana de Ourense. Moi ben. Muchas gracias. Moi ben, Ana. Grazas por chamar e vente un día polo programa. Vale? Perfecto. Veña. Un bico enorme. Chao, Gracias, chao, chao. gracias. Chao, chao. Vamos alá, Sergio. Quédache probar o de Merchi. Xa probaxe o de Xulio. tal? Quedou Está ben- moi ben calado. cociñado? Tes 30 segundos para probar o outro, que se nos acaba o programa. 30 segundos. Vale. E, mentras tanto, recordamos a xente que hoxe intentamos cociñar e cociñamos con peixes que non son tan caros. Sí, Peixes máis de económicos. final de mes, como lle podemos chamar. No, o de principio. O de principio, Claro. pero que non son tan caros. Está probando o noso queridísimo Sergio, xa probou o de Xulio e agora probou o de Merche, así que Que está moi bonito tamén. vamos alá. Xulio Cabra, Merche Rincha, Sergio de Cangas do Morrazo. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Merche. Merche Rodal! Veu con ela no coche e vai volver volve con ela no coche. Moitísimas grazas. Estaban os dous ricos. Estaban os dous ricos. Pois moitísimas grazas por vir, vémonos na próxima. Un placer. De acordo. Señoras, señores, nos marchamos. Queren agora coa actualidade, queren coa hora galega. Vémonos o luns con máis receitas no Voltas co Prato. Chao. Ata mañá.